Ola, na clase de hoxe imos falar das principais doenzas que sofre o oído e será a última que dedicaremos a este órgano do corpo. Así que comezamos. O noso corpo, como xa vimos en clases doutros anos, está cheo de órganos que funcionando sincronizadamente conseguen que este vaia ben. Cando un deles se deteriora ou se dana por un tempiño, entón é cando comezan as doenzas. No vídeo de hoxe seguiremos falando do oído. Nas clases anteriores vimos que era e as súas partes e funcións. Hoxe veremos cales son as principais doenzas que poden sofrir. Unha delas é a sordeira total. A sordeira total é a perda completa de audición en ambos oídos, motivada por diferentes motivos. Entre as causas máis comúns están facerse maior. A partires dos 40 anos, algúns órganos do oído poden empezar a deteriorarse e, como xa vimos na clase anterior, se falla un, ao facer traballo en cadea, fallan todos. Outra das causas da perda de audición é estar sometido a exceso de ruído. Un ruído forte constante no oído deteriora as súas partes. Outra doenza é a sordeira parcial. A sordeira parcial é aquela onde imos perdendo audición pouco a pouco. Un día precisamos poñer o volume da televisión máis alto ou necesitamos que nos falen case a berros para poder comunicarnos. Sabías que os oídos son órganos independentes un do outro? Por este motivo, podemos ter unha moi boa audición no oído dereito e, pola contra, estar sordos do esquerdo. Imos ver agora outras causas da perda de audición. Ademais da idade e de estar sometidos a moito ruído, hai máis problemáticas que poden causar unha perda total ou parcial da audición. Entre elas están enfermidades infecciosas, medicamentos, lesións na cabeza, danos nos oídos, consumo de alcohol e tabaco, colesterol alto e factores xenéticos. É a quenda de ver as enfermidades máis comúns. A otite. A otite é unha inflamación que se pode dar tanto no oído externo como no medio. Tampóns de cerume. Ás veces, nos nosos oídos amontóase cera que obstrúe a entrada do son, provocando hipoacusia ou vertixes. Hipoacusia é o nome científico da sordeira da que falamos antes.
Acúfenos, ou tamén chamados tinnitus, é un problema do oído no que a persoa que sofre esta enfermidade escoita zunidos ou pitos que non veñen do exterior. Vértixe, sensación de perda do equilibrio na que notamos que estamos xirando e sen ter poder de reacción sobre este feito. Síndrome de Meniere. Este síndrome é un paquete completo, posto que é un trastorno do oído que mestura etapas de vértixe, tinnitus, sensación de presión no oído ou hipoacusia. Corpos extraños. Son obxetos que se introducen no pabillón auditivo e que deben quitarse. Isto é moi habitual que pase en idades moi temperáns. Colesteatoma. É un trastorno auditivo provocado polo crecemento exaxerado da pel dentro do oído que obstrúe a entrada do son. Eczema é outra enfermidade do oído no que se infecta a pel do oído externo e se inflama. Estéoma. Temos un estéoma cando nos medran máis do normal os osos do conduto auditivo externo. Malformacións conxénitas. Son deficiencias no desenvolvemento do oído que se veñen dando dende o propio nacemento da persoa. Isto é todo por hoxe. E agora... tócache. Investiga. Ás veces, tras sufrir unha forte explosión, as persoas sangran polas orellas. Saberías dicirme a que se debe? A causa máis común é a ruptura do tímpano, xa que a presión sobre a cavidade timpánica por mor da explosión é moi forte e a trompa de Eustaquio non puido controlar a forza que se facía sobre a pequena membrana que é o tímpano. Gran resposta! Podes atoparme como @profearacelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok e tamén na nosa páxina web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.